Ola, son Manuel Anxo Taboada Rodríguez, actual alcalde de Chantada, e repito nas próximas eleccións como candidato á alcaldía. Estas dúas obras, a Escola de Música e o Servicio de Usos Múltiples, foron feitas nesta legislatura con fondos do Plan E e coa axuda tamén da Diputación Provincial. Antes aquí tiñamos un concello vello abandonado que levaba 2 anos desaloxado e nesta legislatura conseguimos poñer en marcha xa este multiusos que se vai completar nos futuros anos. Este complexo municipal vaise completar estes días coa adxudicación do auditorio municipal por parte da Diputación Provincial. É unha partida do 2010 con cargo ao canon hidroeléctrico de Belesar por un importe de casi 1 millón de euros, 975.000 euros, co cal teríamos 3 edificios xa rematados e quedaríanos para a próxima legislatura pois facer o edificio do Concello, o edificio propiamente dito do Concello, que co cal estaría reordenada completamente a Praza de Galicia.